rodeado de escasez de música e de literatura. De padre literato, autor teatral, e de nai moi habilidosa, coas súas mans, moi alegre, gaditana, oriunda de Cerrazo, Santander, Cantabria. Crecín, creo que, entre a enfermidade e a ledicia, e fixe como un equilibrio entre as dúas cousas. E marchei primeiro a Aranjuez, despois a Sudamérica, a Lima. Aí estudiei letras no Instituto de Humanidades Clásicas e despois a Milán para estudiar filosofía. Desde o ano 75 ata 90, profesor de Belas Artes en Madrid. Propuxéronme montar a Facultade de Belas Artes en Pontevedra. Teño fichas de centos de estudiantes que para mí foron os verdaderos maestros, porque o ensino é un espello. Eu creo que non o sei ben, e tampouco me preocupa moito. Os humanos somos persoas en tránsito, non? Estamos sempre voando de un punto a outro. As túas preguntas son casi imposibles de responder, de respostar. Si non hubiera existido históricamente esa emoción, a historia non hubiera existido. O sea, a humanidade non hubiera existido. Eu creo que a emoción é o que move máis alá da geometría das cousas e a matemática das cousas. Pois unha persoa moi cercana a min que utiliza a ferramenta da iconografía artificial que eu pensei, son meus colaboradores. Así como en el Renacemento había persoas o Berruguete, pois tiña axudantes que estaban especializados en manos, outros en ropaxes, outros en cabezas. Bueno, pois eran axudantes. Estos son axudantes. Humorista, pouco preocupada polo futuro, amante. En el fondo, si sumamos as tres, xente divertida. Sí, son pequeñas tribus que cada un ten a súa lingua, os súos circuitos impresos, ¿no? Nótase a historia que hai detrás de cada tribu. Cando hai unha situación, armonía entre as cousas, ¿no? Meu sogro decía que lembrámonos máis das cousas que foron negativas. Parece que la alegría, a ledicia, la felicidade é o natural. Entón, non o recordamos porque é unha situación natural. Sí, máis ou menos, sí. Agarimo, el sobreiral de Torre de Safardán, Pessoa, Edgar Morín, pode ser miña nai, Josefina, el compás de la Regla Áurea, pois os meus tres fillos, Juan Luis, María Luisa, Santiago. Pois ten dúas caras, é unha equivocación por azar e a la vez unha oportunidade para facer algo imposible.